eu nacín xa en democracia por moi pouco, pero o meu nome, un par de anos antes, non podería ser Iria, tería que ser outro, porque estaba prohibido poñer nomes galegos. Entón, trátase de que é algo que está moi presente aínda, ten unha pegada moi fonda no noso propio día a día, porque hai moitas persoas hoxe aquí nesta sala que non puideron ter un nome en galego, non porque os seus pais e nais decidiran non darlle, lo que tamén é un proceso de elección individual, senón porque non estaba permitido. Entón, trátase de que o Goberno galego, desde este coñecemento, desde este convencemento, faga algo, poña en marcha esta campaña para axudarnos a todos e todas a reflexionar colectivamente sobre este proceso, sobre as consecuencias que tivo e sobre as consecuencias que vai ter para o futuro da nosa antroponimia e tamén da nosa lingua, porque que desaparezan nomes e desaparezan apelidos é algo que ten consecuencias para a nosa cultura, para a nosa lingua. Falaba vostede das cousas que hai en marcha, e a verdade é que a maior parte dos que vostede mencionou non son ni sequera da Xunta de Galiza. Falaba vostede da campaña, imoslle chamar, curioso porque eu fun nai hai agora un ano, e a min esa campaña non me chegou. É bastante representativo da forma de actuar desta Secretaría Xeral da Lingua, por desgraza, porque se fan campañas, digamos, ben intencionadas, mas, como noutros casos xa lle fixemos chegar, como acontece, por exemplo, coa cuestión do portugués, que se pon en marcha en colaboración con outra entidade, que en realidade o que significa é que outra entidade pon en marcha unha campaña, a Secretaría Xeral da Lingua contribúe económicamente, mas despois non fai absolutamente nada para divulgala.